Señoras e señores, benvidas unha xornada máis ás Pontes. Hoxe arrancamos semana, estamos a luns 15 de xuño e, como sempre, toca repasar a actualidade municipal que comeza en clave de obras, porque o Goberno vai destinar preto de 150.000 euros ás labores de mellora da sinalización viaria e tamén do pavimentado dos parques empresariais de Penaporreira e dos Airios. O Concello vai destinar 141.794 euros a un paquete de obras dirixido á mellora da seguridade viaria nos polígonos industriais dos Airios e Penaporreira. Os fondos procedentes da Consellería de Economía e Industria permitirán modernizar a pavimentación de viais tanto no Parque Empresarial de Penaporreira como nos Airios. De feito, neste segundo, as actuacións centraránse no viario número 2, que vai ser pavimentado, o que supón a intervención nunha superficie duns case 8.000 metros cadrados. Deste xeito repararánse as fochancas e as deformacións derivadas do tráfico pesado, damando unha nova capa de rodaxe mediante aglomerado en quente, previa aplicación dun rego de imprimación. Ademais, fresaránse os bordos nos encontros co pavimento existente, o que garantirá unha correcta transición e a durabilidade da nova capa. A segunda actuación abranguerá a reposición integral da sinalización horizontal nos polígonos dos Airios e Penaporreira. No primeiro, repintaránse as liñas, símbolos e cebreados, e xa en Penaporreira executarase a reposición completa da sinalización horizontal dos seus viais interiores, incluindo liñas de eixes e bordos, pasos de peóns, símbolos e zonas cebreadas. Vais cousas porque o sábado tiñamos a oportunidade de recibir aquí na nosa vila a Gabri e Luisma, dúas persoas afectadas por Parkinson juvenil e que nos trasladaban a súa experiencia. De feito, un deles regresa a nosa vila xa en xullo para tomar parte na Samurai Stream Race. O pasado sábado a Casa do Peso converteuse no escenario dunha lección de vida, resiliencia e de visibilización. Foi demanda charla impartida por Gabriel Torres e Luis Manuel Prieto, un ortegano e un aronés afectados por Parkinson juvenil, unha variante desta enfermidade neurodegenerativa e que rompe co estereotipo social de que este tipo de trastornos tan só afecta a persoas de idade avanzada. Mediante a súa experiencia persoal, Gabri e Luisma deron conta do que supuxo para eles a diagnose temporal desta doenza e dos retos que afrontan no seu día a día. A sesión arrincou dando conta do diagnóstico, un proceso lento que por riba no caso de Luisma se atrasou por mor da pandemia do coronavirus que adiou probas e consultas. Cuando se me manifestó para una enfermedad neurodegenerativa, pues soy joven. No, los médicos no se piensan que puede ser Parkinson. Eso es lo malo, que tardan en diagnosticarte, a veces te diagnostican mal. Vas al médico diciendo que tienes fatiga crónica, te dicen que puede ser falta de vitaminas, que te mareas o que te cuesta meter la llave en la cerradura, pues será nervios o estrés, y así estás, meses o años incluso, hasta que llega un día que no te puedes lavar los dientes, que no puedes mover, coger pues un brazo de aquí a aquí, que le quieres decir muévete y no se te mueve, te empiezan a hacer pruebas hasta que al final te dicen la noticia, que te cae como un jarro de agua fría, claro. A mí aún encima me coincidió una pandemia, imaginaros, estuve 1 año y pico sin saber lo que tenía. Algún médico, o médica en este caso, que era doctora, me llegó a insinuar que era un hipocondríaco. Y no te preocupes, le dije yo, pero si voy al hospital y me dicen que me derives al especialista, al neurólogo. No, tómate estas pastillas, que seguramente que es ansiedad o depresión. Sí, depresión es, pero es un síntoma del Parkinson, la depresión. Como pueden ser otros, como la pérdida de olfato, la pérdida de expresión, que andas como borracho. Yo salía de trabajar, iba hacia el coche y parecía que salía de tomarme de la taberna unos vinos, y decía yo, joder. Pero claro, no te imaginas que es Parkinson, puedes decir, pues será la tensión, que la tengo baja. É que cando os primeiros síntomas se manifestan nunha persoa nova e que non teñen que ser temblores, senón rixidez, fatiga ou torpeza motora, en raras ocasións o Parkinson é unha das opcións que barallan os sanitarios. Pues claro, empiezas a ver detalles como, por ejemplo, tocas el pie del freno y el acelerador en el coche al mismo tiempo. Entonces, después, como decía Luisma, pues a la hora de cepillarte los dientes te nota raro, notas que el movimiento no es normal. Yo me dedicaba a la restauración de muebles
Y bueno, un día pues empezando a preparar un mueble, pues vi que la mano me iba torpe, como que me frenaba. Entonces, pues bueno, ahí ya me empezó a un poco a decir, aquí algo está pasando, ¿no? Y donde me saltaron las alarmas, pues fue un día, pues cogiendo un bote de spray de pintura, de pintar, que es que tienen como una canica, y claro, cuando lo empiezas a batir, pues con la mano derecha el sonido era clink, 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 clink. Con la mano izquierda era clink, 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 clink. Entonces, claro, automáticamente me dirigí a la psiquiatra, le comenté lo que me pasaba, todo sobre el lado derecho. Dijo, vamos a ver, si fuera algo acerca de la medicación, afectaría a todo el cuerpo por igual. Dijo, con lo cual, esto apunta a algo de neurología. Dijo, entonces, rápidamente a un neurólogo. Fui a un neurólogo, en este caso, pues, hacía 5 años, me había sacado el tratamiento de la epilepsia, que tenía epilepsia, el último ataque epiléptico me había dado a los 7 años, y estuve medicado hasta los 40. Entonces, pues bueno, decidí recurrir a ella nuevamente y bueno, me hizo la exploración y, como dijo Luisma, tienes Parkinson. Tanto Gabri como Luisma recoñeceron o complicado que foi recibir o diagnóstico definitivo, un impacto emocional que lles obrigou a replantexarse o seu día a día, aínda que poder coñecer o que lles pasaba tamén foi un punto de inflexión para tomar o control da situación. Durante a súa presenza nas Pontes, os protagonistas desta xornada abordaron con naturalidade o que supón vivir con esta enfermidade crónica, como é a súa rutina actual, con eses momentos nos que a rixidez ou os temblores aparecen e desaparecen, e que fan ata difícil unha tarefa tan cotía como traballar cun ordenador. Pequenas batallas diarias que Gabri e Luisma liberan con optimismo, pero iso sí, con gran esforzo. De feito, xa teñen por diante neste caso Gabri un novo reto, porque vindeiro mes de xullo vai estar nas Pontes participando nunha nova edición da Samurai Street Race. Unha participación que dá boa conta de que non hai nada imposible con traballo, esforzo e axuda, porque malia que o Parkinson transforma unha vida de xeito radical, a actitude, a información e o apoio social son as mellores ferramentas para seguir avanzando. En outra de temas, hoxe arrinca o horario de verán de distintas instalacións municipais como a biblioteca, o rexistro ou o departamento de recadación. O verán chega tamén ás dependencias municipais e quedan de hoxe e ata 12 de setembro a maioría dos departamentos municipais van contar cunha pequena reducción do horario de atención á veciñanza. No que respecta á Biblioteca Ribera Rouco, dende hoxe ata setembro tan só contará con horario de mañá de 9 a 2 de luns a venres, permanecendo tamén pechada nas mañás dos sábados até que arrinque o mes de setembro. Servizos como o Rexistro Municipal tamén vai recurtar en 30 minutos o seu horario de atención á cidadanía, ao igual que outros servizos como recadación, o Departamento de Benestar Social ou Cultura, co peche ás 2:30 das súas instalacións. Iso sí, este novo horario non afectará as actividades que se desenvolven na Casa do Peso, como son as clases de danza clásica ou baile moderno, que manterán os seus horarios habituais ata que remate o mes de xuño. Imos agora de visita a Casa do Mel de Goente, porque a finais deste mes van poñer en marcha dende esta entidade unha nova actividade formativa. Trátase dun novo curso de cría de raíñas. A Casa do Mel de Goente vai desenvolver a finais deste mes un novo curso formativo. Trátase dun obradoiro de cría e selección de raíñas, composto por 30 horas de formación en 6 sesións formativas que botarán dar o día 27 de xuño. As clases desenvolveránse en horario de 4:30 a 9:30 da noite, os días 27, 28 e 29 de xuño, ademais dos días 7, 9 e 10 de xullo na Casa do Mel de Goente, e permitirán aos participantes adquirir os coñecementos básicos para aprender a criar e seleccionar os mellores exemplares de raíñas e deste xeito crear núcleos para idear novas colmeas. O prazo de inscripción xa está aberto e que as plazas son limitadas e para formalizar a participación abonda con acceder á web foagro.xunta.gal e alí escoller o curso que se vai impartir nas Pontes e formalizar a matrícula. A SEMADE, para ter máis información, dende a Casa do Mel teñen activo o seguinte teléfono 661 003 616, no que é posible aclarar calquer tipo de dúbida ao respecto. A música das gaitas, das pandeiretas e dos tamboris tomaba pasado venres o Auditorio Municipal a Lobi porque se celebraba unha nova edición do Festival de fin de curso das Escolas Municipais de Música e Baile Tradicional. 200 veciños e veciñas da nosa vila de idades do máis dispares subíronse ao escenario pontés para demostrar todo aprendido este ano.
O noso concello é terra de grandes músicos en todas as súas verquentes. De feito, dende a música tradicional galega, coas gaitas e pandeiretas, ata os temas máis universais da música clásica ou incluso a música xa máis actual ou de todos os tempos, non son reto que os nosos veciños e veciñas non poidan afrontar. Na Mercantes, a música tradicional de Galicia é un dos principais eixos nos que se inspiran moitos grupos, colectivos ou intérpretes ponteses. E unha moi boa proba disto son citas como a que vivimos o pasado venres, damando unha nova edición do Festival de Fin de Curso das Escolas de Música e Baile Tradicional. Preto de 200 veciños e veciñas das Pontes, de entre 7 e 80 anos, unidos polo seu amor á música da nosa terra, participaron tanto nas clases desenvolvidas ao longo de todo o curso como neste festival de fin de tempada. Roban Romero, Jorge Vázquez e Zaira Regueira volveron ser os responsables da dirección das distintas modalidades de música e baile e tamén os artífices dun festival no que moi poucos quedaron sentados na súa butaca, xa que os contaxiosos sons de acordeóns e gaitas non permitían momento para o aburrimento ou para deixar de mover as palmas ou os pés ao son da música. O programa da xornada animaba a pequenos e adultos a botar uns bailes, gracias ás actuacións dos distintos grupos de pandeireta ou ás propostas do alumnado de acordeón. Tamén na noite do venres se subiron aos escenarios bailadores e bailadoras de Zaira Regueira e que interpretaron dende unha muiñeira ata unha mazurca e incluso sacaron algún que outro punto do máis espectacular.
Baixo a dirección de Román Romero tamén tivemos a oportunidade de desfrutar dos sons dos estudantes de frauta, gaita e percusión, que demostraron a súa melloría nestes intensos meses de traballo. Como broche de ouro non podía faltar toda unha tradición, unha peza interpretada polos alumnos e alumnas de todas as disciplinas e que pechou o concerto, pero non a festa, porque tras cerrar as portas do lobby, gaiteiros, tamborileiros, pandereteiras e bailadores se desplazaron ata o patio do Colexio de Santa María para degustar uns pinchos e prolongar algo máis esta celebración de fin de curso. Música tradicional na xornada do venres e tamén moitas gaitas e pandeiretas o sábado na Fraga de Dona Rita, quinta edición da Romaría das Merendas, que foi novamente un éxito de público. O espírito daquelas festas dos 50, onde o que importaba era compartir, botar uns bailes cos veciños e veciñas e desfrutar o son do tamboril ou da gaita, volveu tomar o pasado sábado a Fraga de Dona Rita. Un entorno idílico que se volvía a vestir de festa para acoller unha nova edición da Romaría das Merendas, unha cita que xa está máis que consolidada no calendario cultural local e que un ano máis foi todo un éxito de participación, ateigando a Fraga de vida, música e, sobre todo, de moita nostalgia por esas festas do pasado século. Organizada por quinto ano consecutivo polo colectivo de gaiteiros locais e co respaldo da Consellería de Cultura, a Romaría das Merendas volvía a ter a Galicia dos 50 como fío conductor, de aí que os participantes acudisen á festa ataviados con roupa propia de hai case un século. O programa de actividades non deu tregua e arrancaba ao mediodía con a exposición de vehículos antigos e os primeiros bailes, grazas a unha sesión vermú, da que se encargaron a Escola de Música Tradicional das Pontes, no Cómbaro e o grupo Troula de Cariño, e que serviu para ir quencendo motores de cara á tardiña e tamén a abrir o partito.
Para repoñer forzas chegaban as típicas merendas coa familia ou os amigos, onde as tortillas, as empanadas, os produtos propios destas xuntanzas ateigaban as mesas dos romeiros. A tarde estivo marcada pola participación activa. Os máis nostálxicos tomaron parte nunha sesión de entretidos xogos populares. Houbo quen se animou a participar nunha sesión de iniciación ao baile galego da Manantía Cabeiro, ou os que probaron sorte nunha nova convocatoria do concurso de agarraos. E ata se contou co colectivo Puntadas con Agarimo, que celebraron en plena romaría a súa última xornada da tempada, baixo os carballos da Fraga e por riba nun ambiente de festa e diversión do máis entretido. Male a cantidad de actividades da xornada, a música foi o principal piar da convocatoria. Non só daman das actuacións na foliada estelar de grupos como aquí a la de Outes e Lousame, o Trío Prata de Ames e Teo, os Charanjaitos de Forcarei ou as Ferriñas do Vicedo, e que deron conta da boa saúde da música tradicional galega, senón tamén grazas á foliada popular na que voces de todo tipo e músicos de todos os niveis volvían fusionar a súa arte ata ben entrada a madrugada. E que un ano máis, a Romaría das Merendas volvía a demostrar que non é só un acontecemento que dinamiza culturalmente o municipio, senón tamén un evento que axuda a salvagardar e poñer en valor o patrimonio inmaterial e os espazos naturais da vila, deixando o listón moi alto para a edición do 2027 e que de seguro volverá a ser un éxito de convocatoria. Moita afluencia nesa Romaría das Merendas e tamén durante a fin de semana nos campos do Podo das Veigas. Dende o Clube Deportivo As Pontes volvían poñer en marcha a nova edición da súa As Pontes Cup con máis dunha vintena de equipos. Segunda semana consecutiva de intensa actividade nos campos do Pobo das Veigas, porque tralo éxito hai uns días da novena edición do Trofeo Vila das Pontes de Fútbol Base, a pasada fin de semana chegaba a cuarta As Pontes Cup. Novamente o Clube Deportivo As Pontes poñase a fronte dun acontecemento deportivo que volvía a ser un éxito de participación e público con 24 clubes de diferentes puntos de Galicia e máis dunha vintena de equipos en categorías infantil e cadete coa intención de facerse co Trofeo Pontés. En canto aos resultados, en categoría infantil, o título foi para o Lugo, que se impuxo o Burela na final por 1-0, mentras que o equipo pontés caía en cuartos de final. Na categoría cadete, o trofeo foi para o Oural, que nos penaltis derrotaba ao Racing Vilalbés e que precisamente foi o verdugo do CD As Pontes nesta categoría. E dunha competición que tiñamos esta fin de semana a outra que chega para o sábado e o domingo que ven. Neste caso, sobre a bicicleta, nova edición do circuito de BTT Terras do Eume, puntuable para o campeonato de cross country galego. O Lago acollerá o sábado e domingo desta semana a cuarta edición da proba de ciclismo en BTT Vila das Pontes, puntuable para a Copa Galicia de Cross Country. O evento volve contar coa organización do Clube de BTT Terras do Eume e do Concello Pontés mediante o Departamento de Deportes e arrincará ás 3 da tarde do sábado cunha previsión próxima aos 200 participantes. E que o circuito é do máis atractivo, cunha distancia de algo máis de 3,5 km, con distintos obstáculos e o que segundo a categoría hai que dar un número determinado de voltas.
A proba comezará ás 3 da tarde. Contará con categorías cadete, xuvenil, máster 30, máster 40, máster 50, máster 60 e elite, tanto en modalidade masculina como feminina. En canto a entrega de trofeos, esta está marcada para as 8:15, con premios en metálico e trofeos para os 5 primeiros clasificados de cada categoría de adultos. Xa para o domingo 21 queda a cuarta edición da Mini BTT Terras do Eume, neste caso para deportistas promesa, principiantes, benxamíns e alevins. A cita botará a andar ás 10 da mañá, con premios tamén para os 3 mellores de cada categoría. Pois así rematamos, señoras e señores. Como sempre, un placer acompañaros ao longo destes minutos, agradecertes a súa confianza nesta casa e lembrartes que volvemos mañá dende as 9:30 da noite aquí en As Pontes, hoxe na televisión local. Teñan moi bo descanso.